a todos e a todas. En nome da Asociación Cultural Castro quero darvos as gracias por acudir a este acto. Tamén queremos agradecer a Casa de Agricultura por darnos o espazo e agradezco menciono os horarios desta casa neste momento por causa dos cortes se viron moi reducidos, entón tenemos só unha hora exacta para rematar con este acto. Estamos aquí para presentar o libro Cantares Gallegos Ose de Pilar Garzanero. Teño a miña esquerda sucesivamente a Pilar, que non precisa a presentación e non a vou facer, porque sería moi longa. O único mencionar un aspecto que non é suficientemente divulgado, que é a presidenta da Federación de Galicia Cultura de Asociacións Culturais a que a Asociación Cultural do Castro pertence, por tanto, tamén é presidenta nosa. Por outra parte, temos aquí a Enrique Alvarez, que é editor do libro, e sobre a figura do editor, temos que dicir que neste momento é unha figura quase heroica, dadas as circunstancias, e tamén queremos agradecer a súa presencia aquí, igual que Pilar. Gracias, Xandre, Pilar, amigas, amigos. Primeiro agradecer a vosa asociación ter organizado este acto. Levamos 6 meses aproximadamente desde que o libro saiu á rúa, vio luz en abril, promocionando por Galicia. Foron xa bastantes os actos que tivemos. Vamos seguir facendo despois da visita obrigada de hoxe a Vigo, Betanzos, dentro de poucas datas, na Casa de Galicia en Madrid dentro de un mes exacto, 18 de outubro, de novembro, estaremos alá. Desta editorial estamos enormemente satisfeitos por ter a Pilar con nós, por ternos ela ofrecido a edición deste maravilloso ensayo, xeo de forza e de concreción, de potencia en cada páxina, non? Como digo, estes 6 meses a acollida de todos os lugares onde estivemos foi moi boa, está tendo unha recepción realmente positiva. É un ensayo que o merece, porque eu comparaba nun recente acto que tivemos en Ribeira con esa fotografía que precisamente apareceu aquí en Vigo dunha colección privada de María Cardarelli, que é unha variante ou outra fotografía desta mesma sesión dos anos 60, non ten unha data exacta, 1860 e poucos, coincide coa publicación de Cantares Gallegos. Sabedes que foi esa foto de perfil de Rosalía de Castro a que xurdiu de súpeto, non? Eu creo que neste libro que Pilar fai esa nova perspectiva de Rosalía de Castro que nos descubre no fondo a propia, a xenuína Rosalía de Castro, non? Fora dos tópicos deformadores que se foron pousando sobre ela ao longo de casi máis dun século, desde que ela existía hasta hoxe mesmo, non? Entón, nada máis, deixo a palabra a ela. Agradezco moito, como digo, que esteades aquí e organizar esta presentación. Veremos en calquer momento noutro acto cultural. Pídolles a todas e a todos vostedes que interpreten que estas miñas palabras non son debedoras do ritual ou, como diría Eduardo Blanco Amor, de un prólogo galante, senón que acrediten de verdade, de corazón, en que estou moi agradecida nestes tempos que corren máis, por múltiples razóns que a todas e a todos se nos poden alcanzar. Moi agradecida, digo, a Asociación Cultural do Castro por organizar este acto e por eu así tamén formar parte dunha organización que quer seguir crendo e pensando en que somos unha nación política, unha nación cultural tamén, claro está, con dereito e con capacidade para expresarnos como tal. E, por tanto, para acoller pois produtos como neste caso este libro, un novo libro meu sobre Rosalía de Castro, que vou tentar xa sintetizar o máis posible. E tamén estou fondamente agradecida, e así o quero facer público, ao que considero xa non un paisano de Lugo, como somos os dous, o meu editor, Enrique Alvarellos, senón que penso que merecemos ambos o título de amigos,
e que foi a miña experiencia con el, primeiro nun libro sobre Nogoneira, mesmamente papéis, poemas, textos de Nogoneira relacionados con Lugo. E despois, agora xa, este libro meu independente, que é sobre cantares gallegos, en este ano particular, onde se celebra os 150 da súa publicación. Como acabo de mencionar xa dúas outras veces a miña cidade natal, a cidade de Lugo, e está aquí presente a escritora de quen ouvín a anécdota, pois non aclararei que, sendo eu antilocalista profunda e convencida, e convicta e confesa, porque penso que a condición, tal e como Rosalía de Castro revelou, a condición que nos fai máis falta exhibir e exteriorizar é justamente a unitiva, a de galegas e galegos. A que se nos permite sempre é a local, ou casi que diríamos a parroquial, ou a tribal, e por suposto a imposta no carné de identidade e no pasaporte. Entón, no medio desas dúas, da pertenza obrigada, sen consulta de ningún tipo, claro, a un Estado, e a do lugar estrito de nacemento, naufraga, no medio desas dúas, nesas augas, naufraga a nosa condición común, que é a condición de galegas e galegos. Pero digo que a anécdota ouvina hai moitos anos da boca de María Xosé Queizán, cando presenciou e ouviu no autobús urbano de aquí de Vigo a conversa entre dúas señoras que falaban dos estudos dos fillos, en concreto de que a pequena, unha delas, suspendera o galego. E vaya por Deus, claro, pois... E logo, como foi, pois, eu non sei que o profesor é lucista. E así que fixo unha refacción do que pensaba que era sesero, claro. E iso que eu non che sei, será de Lugo. E aí quedou, claro. Así que ben comprobamos por enésima vez como hai unha versión do mesmo feito, hai unha versión, ímola chamar así petulantemente, intelectual, e hai unha versión efectivamente popular que busca as súas propias conexións, claro. Lucista, pois será de Lugo, diré, pois será outro modelo, en fin, é así. Pois ben, nese sentido é no que nada máis me referín a miña cidade natal. Ben, que pretendín eu con este libro, que efectivamente forma parte de xa un conxunto ou subconxunto deles dedicados á nosa escritora principal, a Rosalía de Castro, desde diferentes perspectivas, como editora, mas tamén como ideadora ou defensora da tese de que é a inauguradora do SAI na literatura galega, por tanto, de como un xénero literario que tradicionalmente ou convencionalmente se sitúa na denominada xeración Nós, anos 20, anos 30, compre residencialo moito antes, porque ela, con dous paratextos que son o prólogo a Cantares Gallegos e o prólogo a Follas Novas, realmente está con todos os elementos da retórica e con todos os elementos típicos de un discurso intelectual perfectamente organizado nestes dous prólogos, nestas dúas introducións, as súas obras galegas, está realmente compondo auténticos ensaios no sentido pleno do termo, de maneira que aí habería xa que mudar tamén na historia da literatura a partir do nacemento deste xénero. A iso dediquei pois bastantes páxinas. O meu interese por ela, pois claro, ven de moi bello, case que diría de toda a vida. Na cidade onde nos encontramos, en Vigo, editouse, efectivamente, a cargo da imprensa de Juan Compañel, esta obra Cantares Gallegos. Xa falaremos despois das cautelas e dos problemas con que esta obra foi editada. Aquí nesta cidade de Vigo tamén
celebrou parte das súas sesións un congreso merecente de tal nome, que foi o Congreso Internacional sobre Rosalía de Castro e o seu tempo histórico, en 1985, presidido ainda daquela por don Ricardo Carballo Calero, e que tivo varias sesións aquí nesta cidade. E aquí nesta cidade editouse tamén, e edítase, afortunadamente, ainda hoxe, unha revista fundada e dirixida por unha escritora que antes citei, por María Xosé Queizán, titulada Festa da Palabra Silenciada, ou hoxe Festa da Palabra, que en 1985 recolleu tamén un monográfico, ou preparou un monográfico dedicado a nosa escritora no centenario do seu nacemento. Aí, outra escritora, Pilar Pallarés, e eu mesma elaboráramos unha cumprida antoloxía da súa obra, destacando, xa daquela, claro está, unha dimensión central, non un adhesivo, en absoluto, senón unha dimensión central da nosa escritora, como é o seu feminismo. E, ademais, un feminismo anticlasista, fondamente socializado, un feminismo ilustrado, mas moito conectado á sorte e á fortuna das súas conxéneres máis desfavorecidas ou máis privadas de voz, de maneira que aí hai na obra do noso autor un manancial enorme. Pois ben, 1863. Nós hoxe lemos a publicación desta obra como oficialmente o que é, como algo absolutamente inaugural e como obra fundacional da literatura galega do Rexurdimento ou do Renacemento. E efectivamente é así. Mais, aínda podemos captar con maior intensidade o tamaño e a profundidade da ruptura que ela acometeu cando nos referimos á súa propia biografía literaria e cando podemos reparar tamén nalgún elemento comparatista. Rosalía de Castro, antes de publicar Cantares Gallegos, xa publicara en Madrid un libro titulado La Flor, un libro poético, iniciático, case que diríamos hoxe, onde inevitablemente contemplamos a luz de toda a súa obra inteira, un libro de aprendizado, mas onde chama poderosamente a atención que o seu crítico, que foi Manuel Murguía, nas páxinas de La Iberia, cal é o primeiro poema de Follas, publicación onde sabemos que non quería ser boticario, daquelas que cantan as pombas e as flores, todos vin que teñen alma de muller, pois eu que nas can publica, Virxe da Paloma, ai, de que a terei. Parece como se a escritora, tantos anos despois, 23 anos despois, dese cumprida resposta àquela interrogante que Manuel Murguía xa despertar, e Manuel Murguía faino con carácter positivo, non penalizador, sino con carácter apoloxético. Por tanto, temos unha escritora que seica nace ao mundo publicístico, ao mundo da literatura, cunha rareza, un primeiro indicador de excepcionalidade. Pero é que no ano seguinte, en 1858, aquí, nesta cidade de Vigo, nas páxinas dunha publicación efémera chamada El Miño, La Oliva, ambas desaparecidas, Rosalía de Castro publica un manifesto escrito en forma de prosa poética titulado Líder. Realmente este manifesto é auténtica dinamita, porque, aínda que está revestido, está formulado en primeira persoa, e aínda que está revestido de un imaginario caro ou común á poesía romántica, ás brisas, o pirata, a liberdade absoluta, ela aí, con nome e apelidos, porque non enmascarou endexamais o seu nome, aí tamén a literatura galega, permítanme a digresión, ten aquel de absolutamente distintivo. Na literatura española coñecemos que Fernán Caballero pois é Cecilia ou era
na realidade, unha muller, claro, non un home, Cecilia Bell de Fala, na literatura francesa, unha muller tan rompedora na primeira época da súa vida, polo menos, como George Sand, pois era unha muller, non era un home, e o corrente era utilizar unha pseudonimia masculina. Aquí, en nós, na literatura galega, acontece o contrario. Valentín Lamas Carvajal publica na Habana e publica aquí na Galiza poemas baixo o nome de Florinda Serrano, é dicer, unha pseudonimia feminina. En Lugo, o director da Monteira, Amador Montenegro, Montenegro publica 10 poemas baixo o pseudónimo de Esperanza Roca. E non son poemas de delicuescencias delicadas e etéreas en absoluto. Poemas de todo tipo, un deles dedicado á gloriosa muralla de Lugo, un poema épico de principio a fin. E asina como Esperanza Roca, claro, tiñan a conciencia de que ele fundara e en que condicións fundara unha literatura como a galega. Pois ben, digo que este manifesto en prosa poética, Líder, realmente é absolutamente, ofrece unhas credenciais da escritora, unha especie de documento de identidade absolutamente rompedor. Declara a súa radical igualdade a respecto dos homes, a súa rebeldía completa a respecto de calquer mandato que os ousase ser de imposto de un seu igual. Derruba polo chao o mito fundacional de Adán e Eva, de estirpe bíblica, naturalmente, que era o predominante ideolóxicamente a aquela altura. Declárase libre pensadora, é dicer, o seguimento da súa propia conciencia como lei máxima e de ninguna outra lei positiva. Isto o ano en que casa. Hoxe, irónicamente, poderíamos pensar que é unha especie de aviso a navegantes. 1858. 1859, a nosa escritora publica tamén aquí, en Vigo, nesta cidade, como ven, Vigo é central na biografía rosaliana, pois a súa primeira novela, La hija del mar. E aí vese premida, tamén vese impelida a precedela de un prólogo. Porque o primeiro que ten que justificar, o primeiro do que se ten que confesar, entre aspas, é do pecado, entre aspas, tamén, de escrever unha novela. É dicir, a novela era o xénero emerxente, o xénero serio, por antonomasia, nas literaturas do século XIX. E por esa razón, pois era masculino por estar revestido do que de toda a formalidade precisa. E ela, aí, xa unha rapaza tan nova, 22 anos apenas, xa neste prólogo vai introducir unhas ideas fundamentais para comprendermos todo o percurso da súa obra posterior. Ela, en primeiro lugar, afíliase a unha xinea feminina. Ela vai citar como nomes masculinos de excepción Malebranche, o filósofo francés, e o padre Feixó. Pero, claro, cítaos non por erudición simples, senón porque se distinguiron por combater a misoxinia reinante. E, en concreto, claro, o padre Feixó, de unha forma tan clara como a que o levou a escrever o discurso 16 do Teatro Crítico Universal, publicado moitos anos antes da Revolución Francesa. Este discurso 16 titulouse nada máis e nada menos que Discurso en defensa das mujeres, nin máis nin menos. Moitos anos antes de a Revolución Francesa, ou mellor dito, a parte feminina e degolada na guillotina da Revolución Francesa, redixir, Olympe de Gouges, exactamente, Madame Roland, en concreto Olympe de Gouges, redixir e elevar a Declaración Universal dos Dereitos da Muller e da Cidadá. O noso padre Feixó realmente é un auténtico precursor neste sentido e merecería ser colocado, e desde logo algunhas así o intentamos, pois a altura de un Stuart Mill, se é que reparamos no campo da autoría masculina e da escrita civilizada a respecto das mulleres. Pois ben, Rosalía de Castro cita
Malebranche, cita ao padre Feixóo, pero todo o resto de citacións, todo o dicionario de autoridades que compón de arriba a baixo é feminino. E parecen escollidas realmente con regra e compás, con toda a minuciosidade, porque aí vai aparecer desde unha emperatriz, até unha reina, até unha pintora, até unha poeta como Safo, até unha pintora como Rosa Bonheur, contemporánea dela, até Xoana de Arco, até Teresa de Xesús. É dicir, unha mistura de épocas, de idades, de nacionalidades, de profesións, nomes célebres, efectivamente, as que ela podía coñecer nesa voraz acumulación cultural que tiña desde rapaza, xa desde nena, pero claro, é que todas unidas por un fío común, que é o fío de teren absolutamente todas unha vida pública, independente, unha profesión, xa queremos chamar así, independente da súa dedicación doméstica ou do perfil estritamente privado. Pois ben, ela declárase tamén ou debedora ou continuadora, sin que o diga explícitamente, desta tradición, desta visibilidade que ela quer poñer en primeiro plano. E conclúe, claro, con unha desmitificación realmente precocísima do grande deus do século XIX, que é o progreso. O deus do século XVIII, estou a falar en termos agora europeos, claro, da filosofía e da ciencia europea, o grande deus relevo ou recambio do deus religioso no século XIX é a luz da razón. No XIX vai ser o grande mito, o grande deus, o progreso. E a interpretación da historia, sabemos da ingenuidade desta visión, pero que en grande parte explica o noso Curros, por exemplo, esa ingenuidade de conceberen a historia como linealmente progresiva e conducente sempre a un fin que superaba as etapas anteriores. Pois ben, a nosa escritora aí di, ben, e porque escreve, porque me atrevo a publicar unha novela como esta? Porque aínda non lles é permitido ás mulleres escreveren o que saben e o que senten. Entón, é tan, non dá pontadas en fío, é tan exacta a mención dos dous verbos que utiliza que a nós hoxe pasamos desapercibido. É dicir, o que saben e o que senten. Pois claro, é o que calquera ser humano está en condicións de exteriorizar, de exhibir. Pero é que daquela, xustamente, un dos grandes debates, por exemplo, cando se inaugura na Coruña, en 1800 nestes anos, 1858-59, o Ateneo da Coruña, o primeiro debate que se plantexa é: la mujer tiene ou non la mujer capacidade intelectual? A ese debate acoden, ou son chamados, tres catedráticos. Vence a opción negativa de que non había, porque dous deles, un está a favor de que sí, pero os outros dous pois opinan que non, e de aí derivaban feitos tan relevantes como que houvese escolas para nenas en abundancia, porque 2 anos antes promulgara esa lei Moyano, en 1857, que determinaba a escola universal e demais. Ben, a nosa autora entón conclúe xa con esta reserva, con esta reticencia a respeito de porque o século XIX é como o rico dos evanxeos que espera, que permite que as mulleres se senten a súa mesa e recollan as faragullas do pan que cae. De maneira que ela é perfectamente consciente de como todo ese progresismo ou toda esa elevación civilizatoria do século XIX tiña que declinarse, claro está, tamén en feminino. Pois ben, en 1881 ela recuncará con outra novela titulada Flavio, onde lle dá un repaso, diríamos coloquialmente, mándalle unha viaxe, pero ben zapateada, a mesmamente un dos grandes mitos románticos
o do home amador ou amante absoluto, do home rusoniano, puro, purísimo, adánico, a quen, por tanto, dotado tamén de un amor absoluto pola muller, pola rapaza correspondente, e ela vai derrubar, vai desentrañar realmente na novela e vai determinar un desenlace moi desmitificador deste tipo de personaxe. Así que temos unha escritora que escreve, xa que publica en Madrid en el Museo Universal, un dos poemas que despois se incluirá aquí, titulado Adiós que eu voume, que é o famoso poema que despois non terá título e que coñecemos polos primeiros versos, adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, mas cando aquí na Galiza xa o nome dela pode, para quen tivese atención, para quen tivese a demora de facer unha leitura sosegada de unha colectánea poética, cando ela aquí realmente se estrea en galego, vai ser na colección titulada El álbum de la caridad, que se edita na Coruña, que é un grosso volume de máis de 800 páxinas, que recolle as composicións premiadas o ano anterior nos Xogos Florais. Os Xogos Florais celebranse por primeira vez na historia da Galiza en xullo de 1861, organizaos e págaos un mecenas do José Pascual López Cortón, que se define a sí mesmo como amante de las letras e de los adelantos de Galicia, su patria, e aí van a aparecer as composicións premiadas, nomes como de Francisco Añón, Luis Rodríguez Seoane, Biceto, o matemático Vázquez Queipo, Juan Manuel Paz, estou citando varios amigos da parella Rosalía Murguía, pero van a aparecer tamén neste volume, o ano seguinte, cando se publica, as 3/4 partes van ser inéditos ou publicacións, poemas de outros moitísimos e moitísimas poetas. E aí é onde vemos a Rosalía de Castro con 6 composicións. E aí, se hoxe relemos todo ese grosso volume como se non coñecésemos na Rosalía de Castro, cando chegamos a ela, asustámonos, entre aspas, porque decatámonos de que, efectivamente, para quen a lese con algo de atención naquele momento, non tiña nada a ver co ton e coa enerxía e co tema que elaborda nos poemas, que van ser unha especie de matriz deste libro, non deste, vamos, de cantares deste, exactamente, de cantares gallegos. E é curioso, nun artigo recente, eu permitinme o comparatismo sobre un subconxunto do libro, que no libro hai poemas patrióticos galegos, por suposto, poemas escritos en galego, poemas escritos, teríamos que facer moitísimas interseccións, ou como diría un monitor de autoescola, intercesión, que sempre me estaba advertindo da intercesión, e a ver a quen teño que hoxe que interceder, en lugar de intersección sempre dicía intercesión. Ben, pois digo aquí múltiplas, a ver se vou dicer agora mal como castigo da miña burra, múltiplos cruzamentos, múltiplas interseccións de todo este conxunto enorme de poemas. Hainos en galego, hainos en español moi defensores de Galiza, hainos en español mostra de poesía áulica puramente, porque se enredan moitísimo coa visita, que debe ser unha noticia extraordinaria a aquela altura, da raíña Isabel e do seu fillo Alfonsito a Ferrol. Entón chegan a Ferrol por barco, e a raíña e o futuro rei, aquelo dá para moito. Hainas en galego tradicionalistas, absolutamente, quer dizer, enténdaseme ben, moitos seguidoras de unha dos vilancicos, por exemplo, ou moi seguidistas de unha poesía popular,
pero sen innovación, non é o caso de Rosalía. Entón, hai moitos, podemos facer, como digo, moitos subconxuntos. E un deles, o que eu fixen, pois é o da autoría feminina. E hai moitas escritoras. Entón, Elvira Luna, só lles quero ler, para que comprendan logo a ruptura de Rosalía de Castro. Elvira Luna comparece, ou está incluída, na antoloxía con 3 poemas, que se titulan En la playa de Villagarcía, El canto del pescador e La tempestad. Emilia Calé con 2, Las 7 palabras e Al señor don José Pascual López Cortán. Este segundo poema é de agradecemento, é un poema laudatorio do editor, do mecenas, e o primeiro é religioso. Las 7 palabras son relacionadas, claro, con Cristo. Manuela Cambronero, Rojana y Ruiseñor, Elisa Lestache, A la luna, e tamén La flor de la amistad. En fin, Concepción Arenal, El proyectista, é realmente máis que poema, é un alegato en verso a respecto do oficio de ministro. En fin, Ramona Simán, A Jehová e o Amadora Tapia, Una noche oscura. Ben, chegamos a Rosalía de Castro. Publica Mi madre, que é un poema o único en español, asinado no 24 de xullo de 1862, xusto un mes posterior á morte dela, a morte repentina de súa nai. Este poema integrarase despois no volume A mi madre, que non o mencionei, pero que se aparecerá en 1863. E as outras 5 pasarán a cantares gallegos. E os seus títulos son Adiós que eu voume. Entón aí temos o que coñecemos máis mellor nos hoxe como Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, etc. De maneira que a autora xa vai practicar un dos seus oficios expertos máis acreditados. O travestismo, entre aspas, isto é, ela darlle voz, neste caso, a un emigrante inminente, que se vai despedir nunha especie de testamento ou de derradeiras vontades de todo o que lle é, efectivamente, máis querido. E que parte a emigración, por tanto, a autora está facendo crónica en tempo real, de unha forma estrita, este suxeito parte a emigración coa angustia de sospeitar que non vai volver, ou que pode morrer na travesía no mar, ou que pode deixar voume soio sin arrimo, ou que pode, efectivamente, deixar de ver físicamente a súa terra e a súa amada tamén, a rapaza ou a muller que ama. Este é un. O seguinte é un poema explosivo que se titula, curiosamente, que ten título aquí nesta colección, En cantares gallegos non. En cantares gallegos aparece cos versos que coñecemos de sobra tamén, populares, preexistentes, castellanos de Castilla, tratádenle nos gallegos cando van como rosas, cando ven como negros. Pero aquí, nesta colectánea, Rosalía titula directamente, titula Castilla, de maneira que está metendo o dedo no ollo do agresor e do ofensor. En este poema, por primeira vez na historia da Galiza, e desde as vellas cantigas de escarnio e de maldicer, a autora acomete algo tan importante como é non únicamente darlle voz a viúva prematura, isto é, a amante, a noiva, a moza, a muller do emigrado morto en Castilla na Sega, senón por maltrato, polas condicións que sabemos, que Rosalía non está fantaseando en absoluto, que sabemos lamentablemente que eran moi reais e miserables. Pois ben, ela aí non só compón unha elexía, por tanto, un poema doloridísimo por algo irreversible como é a morte do home, do emigrado, senón unha cantiga de maldicer, dirixida ao agresor, dirixida ao maltratador, dirixida ao ofensor. A psicoloxía, ou, en fin, a medicina, ou o que queiramos denominar moderna hoxe, acostuma a informarnos ou acostuma a repetir que cando unha muller maltratada dos nosos días non só se chega a poder defenderse e eliminar o
odio, o autodesprezo, senón que chega a poder definir o agresor, aí xa estamos nun chanzo de recuperación da autoestima fundamental, porque entón xa é capaz tamén de romper esa mortal identificación ou dependencia do maltratador. Pois, mutatis mutandis, aquí temos con este poema tamén, que, naturalmente, por parte de moitos, inclusive amigos da parella, Rosalía Murguía, intelectuais, escritores, daquela políticos, daquela tamén, pois foi ben entendido na medida en que o rexeitaron completamente. Isto é, en que fixeron a Rosalía rea de un anticastelanismo excesivo e só foi perdoada ou considerado como unha maneira de expresar tamén a súa intelectualidade, claro, con sentido este poema como unha especie de hipertrofia da sensibilidade da autora. É dizer, por aí foille perdoada a vida. Era tal o amor de Rosalía pelos seus paisanos e a súa sensibilidade fora de cacho que, claro, que hai que estes excesos habería que perdoarlos. Pero realmente Rosalía non comete, claro, exceso ningún. Está aplicando unha óptica realista e está despois, o poema unha vez publicado no libro, está facendo casar en verso todo o que afirmara no prólogo. E no prólogo, no ensaio inicial, é moi importante que lembremos que ela di: eu que percorrín toda Castilla, que percorrín Extremadura, que percorrín Murcia, Levante, a Mancha, como podo consentir que se vitupere a Galiza, que se diga que somos un cortello inmundo, reférese a toda o evoca, toda a galegofobia coñecida na historia española. Entón, acusar a autora, como inclusive modernamente se ten feito nun libro moi lido e moi vendido, xa que ten 40 anos, Rosalía de Castro, do profesor Xesús Alonso Montero, pois tamén é acusada Rosalía de Castro de anticastellanismo e de injustiza, en definitiva, pois é non entender nada da escolla poética da autora e da razón histórica que a acompaña. A escolla poética é unha voz feminina, e esa voz feminina mesmo é tal pola morte irreversible, como antes indiquei, do ser un mozo, do rapaz na migración, e tal a carraxe, efectivamente, que sente que mesmo, ao final, pede a morte para ela mesma ou aparece ese indicio. Pois ben, este é o segundo poema. O terceiro poema, tamén titulado O Carabel Negro. Que é iso do Carabel Negro? É no libro definitivo Cantares Gallegos vai aparecer como sen título, como a inmensa maioría de todos. Vai ser Quixente tanto, neniña. É o poema na edición definitiva, o poema número 10. E aí o suxeito poético, que é un rapaz, primeiro entoa unha cantiga de amor, pero despois, como se ve despeitado ou rexeitado pola moza, di desexere a morte. De maneira que é ese, dille, oxalá ese carabel, un carabel que ela lle deu, el botou no río e o carabel afundiuse naturalmente, e el di, oxalá ti teñas o mesmo fin que o carabel que me deches. É dicer, está realizando a autora tamén, e digo, cito todo isto porque nestes poemas que estou a comentar temos a matriz, como antes indiquei, do desenvolvemento do libro posterior e ainda diría de toda a súa obra. Pois ben, está tamén a desvendar ou a desmitificar pois ese grande mito do amor cortés, isto é, do que eleva a muller a alturas enormes para despois desexar de acabar en cantigas de escarnio ou de maldicer se a muller non se traizou, é dicer, se non se adapta a palabra ou os desexos ou a propiedade masculina.
O seguinte poema é A Romaría da Barca, que é realmente un poema precioso, delicioso, cinematográfico. É o poema en que a autora evoca, a través de unha enorme coral feminina, pois unha festa galega, pero onde van aparecer e van relucir en primeirísimo plano a riqueza dos indumentos, a alegría da festa, a procedencia de toda Galiza e de toda Galiza marítima, sobre todo, e aí hai unha ruptura implícita da aberración das provincias. As provincias colócansenos até os nosos días, son as que hoxe seguen aí con esa división absurda. Pois en 1833 o ministro do Javier de Burgos foi quen rompeu a unidade galega como antigo reino, como provincia, e foi quen baixo os seus mandatos de temas preestabelecidos partiu o territorio galego da forma que chega aos nosos días. Pero claro, aí temos de poesía religiosa que tamén casaba moito con o permitido para as mulleres, unha das súas funcións sociais primordiais era o deber a ser a boa educación dos fillos, a boa educación da prole, e entón esta poesía era unha axuda. Entón é a única realmente cos pés na terra. Isto é a que ousa facer, como antes indiquei, crónica en tempo real e das súas xentes, escollendo xa moi claramente a clase social que ela considera epónima da Galiza toda. É a única tamén que se ocupa de levar a subxetividade feminina magoada pola emigración, é a única, xa o dixemos, que se atreva a retratar o ofensor, e é a única que, mesmo no Ronchel, como antes indiquei, da pasaxe da cantiga de amor a de maldicer, pois compón tamén, debuxa moi ben o perfil masculino. Xa o tiña feito na novela anterior, en Flavio, ou no poema número 2 de Cantares Gallegos, aquel que remata, que está posto na boca dunha muller, de Rosa, e que remata, non comeza, senón que excepcionalmente remata con esa cantiga popular preciosa. O meu corazón che mando con a chave para o abrir, nin eu teño máis que darche, nin ti máis que me pedir. E a moza, Rosa, queixase ou desmárcase do desexo abusivo do mozo. O mozo está nominado aquí en Mauro. Mauro era o nome que Rosalía Castro barallou para o título desa súa segunda novela, Flavio, e entón é xa un tema rosaliano ao máximo, que é a discordia intersexual, ou ben a dificultade de casar afectividade, sentimentos ou psicoloxía en materia erótica do perfil masculino e do perfil feminino, tal e como ela os enxuicia. Pois ben, entón, a partir de aquí xa temos todo ese plus, ou concluir xa, de rareza engadida, de excepcionalidade, de ruptura explosiva, diremos nós, e a partir de aquí, o libro Cantares Gallegos, pois podemos comprender que por parte do editor Juan Compañero houvese todas as cautelas á hora de editalo. O libro foi editado grazas a suscriptores e foron moi poucos exemplares os que se puxeron á venda. O editor tiña medo do produto, de que tivese saída e de que iso revela unha conciencia tamén da súa singularidade. O libro é moito máis por parte da minoría galega que a quen chegou, a minoría patriótica, claro está, e a minoría que o comprendeu e a que vou chegar todos, e fora de Galiza tamén, en Madrid e en Cataluña, sobre todo en Cataluña de forma extraordinaria, comprenden, captan o seu valor absolutamente inaugural. Na emigración galega
É un libro de culto, pero a partir da segunda edición de 1872, que é realmente cando chega, moito máis, entón a partir de aí xa aos núcleos, as colectividades máis dispostas da emigración adoran realmente a nosa escritora, e tan aí así que lle botan unha mau e as dúas, económicamente falando, nos derradeiros anos da súa vida, e desde aquela, e desde unha crítica que é moi necesario ter en conta, a de Murguía, por exemplo, moi en primeiro lugar, e a súa propia elocuencia, autora, desde aquí aos nosos días, pois claro, sobre esta admiración inicial, esta comprensión inicial, tamén é certo que se foron superpondo moitísimos emplastros, diríamos, ou moitísimos apósitos do que eu denomino musealización ou, pior ainda, anquilosamento. Entón, até converter Cantares Gallegos realmente nunha cousa, por parte desa crítica que estou agora eu criticando, pois nunha cousa bastante repelente. Bastante repelente no sentido de que se refere a un mundo que nin existe, nin hai interese por coñecer, no sentido de despolitizalo e erradicar de toda a enorme e intensísima carga política directa que ten, como ninguén até entón se atrevera a escrever, a poñer en libro, a descargalo dese mullerismo, se o queremos ter con palabras de Lidia Xorxe, dese mullerismo tamén esmagador que ten en todo o libro, é dicir, unha privilexiación absolutamente propositada dos suxeitos femininos, a descargalo tamén de todo o seu realismo en termos de crónica, en termos reais, e a facelo unha especie de casete. Que eu estou, por que digo de casete? Eu estou até aquí, se me permiten que o diga así gráficamente, de que se diga que Cantares Gallegos glosa cantares populares preexistentes. Claro que o fai, claro que sí, para homenaxealos, pero non para reproducilos. A vontade autorial está clarísimamente presente en todas e cada unha das composicións. Por iso comezo o meu libro, e agradeceles moitísimo a súa atención, e xa acabo, que con unha recordación do escultor Francisco Asorei, que morreu sin dar realizado a súa obra querida de toda a vida, de moitos anos, Seica, que era unha escultura de Rosalía de Castro fora de calquer pedestal, abaixo, pegada á terra, apertada, dicía el, ao chão. Esa horizontalidade eu penso que agradaría moito á escritora que máis e mellor voou de toda a nosa literatura e que necesita, xa sei que todos a queremos moitísimo, todos nos deitamos con ela e todos a reverenciamos e rezamos entre aspas, pero aínda queda moita comprensión do noso Señor, da obra, da riqueza e dos esteos ou de vetas fundamentais da súa obra que non están socializadas nem están coñecidas en absoluto. E por iso o editor e eu o editor, pois escollemos esta muller que despois, se houvese tempo, explicaría de onde a quen está arengando a traballadoras como ela para que se poñan en fogo.